Ya estamos de vuelta. La crisis económica, el rescate de Grecia, de Irlanda y de Portugal y la llegada ahora masiva de inmigrantes provocada por las crisis, los conflictos del norte de África e incluso con la posibilidad de que se suspenda el Tratado de Libre Circulación, todo esto hace temblar las señas de identidad de la Unión Europea. Este lunes se cumplieron 51 años de la conocida como Declaración Schuman, un discurso pronunciado por el por aquel entonces ministro de Asuntos Exteriores francés, de ahí su nombre, Robert Schuman. El texto proponía una administración conjunta del carbón y el acero entre Francia y Alemania, junto con otros países que se quisiesen adherir. Casi un año más tarde se creaba la Comunidad Europea del Carbón y el Acero. La propuesta contemplaba además una alta autoridad con poder sobre los países que formasen parte de esta comunidad. Sentaba así las bases para un futuro común de los pueblos europeos que en su medida puede ser la actual Unión Europea. Este 9 de mayo tocaba celebrar el Día de Europa. Hubo, por supuesto, actos oficiales. Aquí en Galicia los conselleiros de Presidencia y de Facenda participaron en el acto de izado de la bandera de la Unión Europea frente al edificio de la Xunta en San Caetano. Desde esa posición, ambos miembros del Gobierno reiteraron la necesidad de que Galicia siga recibiendo fondos de cohesión de la Unión Europea más allá de 2013. Apelaron a la solidaridad comunitaria para pedir una ayuda transitoria que reduzca poco a poco la cantidad que recibe nuestra comunidad como aportación para el desarrollo. Los fondos de cohesión que ahora se le acaban a Galicia se destinan a las regiones europeas que no superan el 75% del PIB per cápita medio comunitario. Este porcentaje estaba ya superado en el año 2000 y tras las ampliaciones a países del este, en el 2009 nuestra comunidad llegó al 90% de la producción media de la Europa de los 27. A pesar de las cifras, el Gobierno no considera asentado este crecimiento como para no sufrir efectos negativos en la economía y el empleo. Y es que dos de nuestros sectores productivos más importantes dependen directamente de normativas comunitarias y parece que alguna de las dos partes no está en el camino adecuado, o nuestros modelos de producción de los sectores pesquero y ganadero no se acaban de adaptar al sistema de cuotas, o bien las cuotas fijadas no saben valorar nuestra capacidad para producir. De cara al futuro próximo, la reforma de la política pesquera común es una de las oportunidades para que nuestra comunidad pueda haber fortalecido uno de los sectores tradicionalmente más importantes y que contribuya a que ese aterrizaje de fondos de cohesión sea lo más suave posible. Pues ayer mismo se mantenía una reunión, la canciller Merkel mantenía una reunión con el presidente de la Comisión, Barroso, para analizar la posibilidad incluso de nuevas ayudas a Grecia y la precaria situación por la que pasa Irlanda y Portugal. ¿Piensan ustedes que esta situación, un poco de vuelta de crisis otra vez, puede producir una situación de contagio en España? A ver, eu creo que é evidente que os efectos da política económica que estamos sufrindo, a crise económica, tamén ten moito que ver co modelo económico que supón a Unión Europea, que fala de unha liberalización de todos os mercados e que eu creo que estamos vivindo como, primeiro, nin esa liberalización e tal, e segundo, como ten consecuencias moi dramáticas a nivel da economía, a nivel do emprego, a nivel dos dereitos e, no caso concreto de Galiza, a nivel da capacidade para poder producir. A min pareceme que esta crise tamén está demostrando como hai decisións que se están adoptando no seo da Unión Europea non pensadas en como recompoñer a economía, sino respondendo a intereses particulares que poden ter neste momento Francia e a propia Alemanha. Vimos a subida dos tipos de interese, o efecto tan negativo que ten nas economías a nivel particular e nunha economía como a do Estado español ou de Galiza que ainda sufre a crise e que, por lo tanto, iso dificulta moito máis as súas posibilidades, e estamos comprobando tamén en Galiza como neste momento esa política a nivel dos nosos sectores productivos está tendo consecuencias dramáticas. Non é un problema de adaptación a cuotas, sino de cuotas que son inxustas. É inxusto que neste momento Galiza xa non teña en ámbitos moi importantes cuota de pesca e que iso vai a supoñer a destrucción de moitos postos de emprego, e é tamén inxusta a política agraria común que se practicou durante moito tempo no noso, que se aplicou durante moito tempo no noso país, e que no fondo que se viera que había un deseño no que Galiza non podía seguir producindo. Por lo tanto, a nos parecenos que este modelo que nos sempre criticamos neste momento se evidencia como non é capaz de garantir nin a igualdade, nin a solidaridade, nin de garantir ao noso país que teña posibilidade de exercer un dereito básico como é poder vivir do noso traballo e ter dereito a producir.
Señor Varela, usted ha estado durante muchísimos años en el Parlamento Europeo y conoce perfectamente el funcionamiento de las instituciones europeas. La Xunta de Galicia el otro día, el Día de Europa, aprovechó la ocasión para solicitar de la Comisión de Europa que los fondos de cohesión, que se terminan ahora en el 2013, pues se cree un nuevo fondo europeo con el que Galicia pueda contar hasta el 2020, más o menos, ¿no? ¿Hay alguna posibilidad real de que en este momento, tal y como están las cosas, la Unión Europea acepte esa solicitud? Bueno, eu quería, porque no vídeo, me parece que é importante decirlo, falábase do Día de Europa, se falaba de Schuman, a Declaración Schuman, da CECA, porque ás veces, cando falamos de Europa, falamos das cuotas, falamos dos fondos estruturais, se se acaban, se rematan, se temos dereito a máis, non temos dereito a máis. A veces perdemos un pouco o horizonte do que foi. Esta declaración Schuman falaba de algo que logo tuvo moito éxito, que foi crear solidaridades de feito. E isto me veña ahora a cabeza cando estábamos falando antes dos concellos e das diputacións e das fusións e das asociacións e das mancomunidades, un pouco eso, as mancomunidades de servicios e tal son solidaridades de feito, é dicir, ir avanzando en terreos concretos para que logo se poda ir expandindo máis. Se empezou coa comunidade económica do carbón e do aceiro, moita xente non sabe eso, cando se fala de eso, por qué? Pois porque o carbón e co aceiro se facían as armas cos que en ese momento, facía 5 anos ou 10 anos, se estaban matando os europeos. Por tanto, a Unión Europea o primeiro éxito foi a paz e o benestar. E que o período que temos agora en Europa é o máis longo de toda a historia que ten Europa de paz, sin guerras. Por tanto, é un feito moi importante, non? Pero a Unión Europea é tamén un mercado, e, por lo tanto, no mercado hai intereses. Isto tamén hai que ver esta segunda faciana. Decía Ortega que Europa non era o problema, Europa era a solución. Por lo tanto, hai que enfocarlo por aí, para empezar. Que ocurriu? Estamos en crise. A Unión Europea está sufrindo unha crise importantísima neste momento, que vende fai tempo porque non é somente pola crise económica. A crise da Unión Europea se produce unha crise política, co asunto da Constitución, cando se votou o asunto da Constitución, que creou unha crise institucional importante, e despois se produce outro acontecemento moi importante que ten que ver co que estamos a falar ahora aquí, que foi a ampliación, a gran ampliación. É dicir, de repente, por cuestións políticas e xeoestratégicas, se decidiu que se fixera unha ampliación a 10 estados que de súpeto que nunca se tiña feito dese xeito, e ademais cunhas diferencias económicas importantísimas, en lugar de ter feito outro modelo diferente de mancomunización, posiblemente, que non era o modelo Schuman, e iso deu lugar a unha inestabilidade política e institucional que, cando chega a crise mundial a que estamos falando, pois evidentemente empeza a facer aguas. Por lo tanto, a situación é grave. Agora estamos co asunto de Schengen, estamos poñendo en tela de xuicio un dos principios fundamentais, que é a liberdade de circulación, debido a un problema importante que ten a Unión Europea, que ven tamén desa rápida ampliación, que é a inmigración, e agora engadida por outra migración, que é a crise que hai nos países árabes neste momento no norte de África e tal, e iso crea un problema enorme e está facendo aguas. Por lo tanto, Europa, Dinamarca ya ha anunciado que cierra su frontera, pero que establece controles aduaneiros. Estos días están discutindo os ministros de Interior se eso se va en masa, eso sería dar ao traste con un dos principios fundamentais. Por lo tanto, Europa non é o problema, é a solución, debe seguir sendo a solución. Galicia, fondos, do que estamos falando agora. Esta situación, Galicia, pois, efectivamente, cando eu fui por primeira vez ali, Galicia estaba no 60-65% da media comunitaria. Claro que despois, con estas ampliacións, evidentemente, subiu de súpito por unhas cuestiones meramente estadísticas, non? E, por lo tanto, claro, sobrepasa, está no 90%, pero un pouco artificialmente. Iso tamén é absolutamente certo, porque se compara con outros países que cando entran agora, Rumanía, Bulgaria, por exemplo, estaba máis baixa que cando Galicia entrou, non? Por tanto, evidentemente, todo iso fai que isto cambie moito, non? Por tanto, resumindo, a loita de Galicia de seguir con fondos estruturais é lóxica, é racional, é lexítima e ademais é fundada, e, por lo tanto, se ten feito así, se chamou que cando normalmente cando deixan eses obxectivos de convergencia, antes obxectivo número 1, se lles permite un período transitorio, lóxicamente, para que vayan aterrizando suavemente, como se suele decir. Por lo tanto, é lexítimo e lóxico. E teño que dicir unha cousa, porque debatimos no Parlamento de Galicia esta cuestión. España tivo unha oportunidade de ouro porque presidiu a Unión Europea fai pouco tempo, e a esa presidencia, como dixo a señora Pajín, foi silenciosa.
eu lle dixen, máis que silenciosa, foi invisible, non? Aí se pudo ter un pouco agotado este asunto de deixarlo plasmado. Non, hai que facer un frente, porque evidentemente que aquí en España, ten que facer España, goberne Madrid, que goberne, non é unha cuestión só de Galicia. Bueno, pero que non, o que non chora non mama, hai que pedilo. ¿Usted comparte esa exigencia a la Unión de mantener fondos eu creo hasta el 2020? Eu creo que a exigencia que fai agora a Xunta de Galicia é unha exigencia maqueada, explícome. Estamos agora mesmo Galicia como recoñecida como rexión Obxectivo Converxencia e está previsto que unha vez que remate o 2013, temos aínda ata o 2015 para xustificar os fondos europeos dos que estamos dotados ata o de agora, e logo hai unha fase que é o que lle chaman a phasing out, que é unha fase de adaptación para todos os países que se vai a dar. Por lo tanto, a min pareceme que destas cousas que se reivindican porque se sabe que se van a ter para... Pero non está aprobada todavía, para logo, bueno, pero está todo o mundo traballando nesa dirección, como cal... Pero non está aprobada. Teño a plena seguridade de que vai ser así. Vostede tamén preguntaba se vamos a ter o efecto contaxio de Grecia. Eu creo que non, que España que non vai a ter o efecto contaxio de Grecia neste momento, porque España leva un ano facendo profundas reformas estruturales, algunhas delas durísimas, pero que está claro que había que facelas para evitar entrar en ese risco. E desafortunadamente teño que decir tamén que o Partido Popular hai un ano perdeu unha oportunidade de poñerse do lado do país, e o que fixo foi poñerse do lado do seu interés político, tratando de chegar canto máis rápido mellor á Moncloa, poñendo en risco tanto a nosa situación que podíamos estar agora mesmo vivindo o que está vivindo, por desgracia, o noso país veciño e irmán que é Portugal. Pero afortunadamente as reformas están feitas unhas e encamiñadas outras, e eu espero que con estas reformas que este país saia adiante e estou segura de que vamos a conseguir. Respecto da influencia que ten a política europea nos nosos sectores productivos, moitísima, evidentemente. Afortunadamente, gracias á solidaridade de Europa, podemos modernizar, por exemplo, o noso sector pesqueiro e o noso sector agrario, en parte. Moitas veces se utiliza aquí o da Unión Europea para botar a culpa dos problemas que teñen os sectores diante da incapacidade manifesta dos gobernantes da comunidade autónoma. É unha disculpa o de Europa, porque cos fondos europeos é certo que teñen unha orientación, pero se poden facer as cousas dun ou do outro xeito, de tal maneira que ti modernices e poñas os teus sectores productivos na senda do crecemento. Agora non se está facendo así, e é unha pregunta que lanzaría ao señor Feijóo, ao señor Rueda e a conselleira de Facenda, que acaban de pedir máis fondos europeos, é por que non aproveitan esta oportunidade que teñen para usar os fondos europeos que xa teñen adxudicados, en vez de cada ano presentarnos un balance peor en canto a execución orzamentaria e, sobre todo, no que ten que ver cos fondos europeos, que é o que está pasando. Bien, Teresa, tu última pregunta, por favor. Sí, evidentemente para a señora Pontón. Facendo unha valoración global dos últimos 25 anos nos que Galicia formou parte da Comunidade Europea e da Unión Europea, pódese dicir que saiu verdadeiramente beneficiada ou perxudicada? A ver, eu creo que no global Galiza perdeu moito en relación coa integración da Unión Europea, e voume explicar, non? Decir que os fondos son solidarios así gratuitamente creo que é falsificar a realidade, porque calquera que coñeza os fondos e mesmo a propia definición que se ten feito dos mesmos, os fondos europeos, as diferentes formulacións que teñen, a propia Unión Europea recoñece que son compensacións polos recortes económicos que en certos ámbitos se teñen producido. Creo que tal e como se negociou a entrada da Unión Europea, a entrada do Estado español na Unión Europea, Galiza saiu claramente perxudicada nesa negociación, porque sectores moi importantes para a nosa economía, como é a pesca, como é a agricultura, sufriron axustes, recortes moi importantes derivados desa política europea e inviabilizou a posibilidade de desenvolver unha parte moi importante do noso territorio. Eu creo que hoxe unha parte do problema de despoboamento e da falta de fixación de poboación nunha parte moi importante do noso rural ten que ver coa destrucción do noso sector agrario, e aí pesaron moito as políticas europeas. Galiza, antes de entrar na Unión Europea, era unha das primeiras potencias a nivel
mundial de pesca, fomos caendo postos dunha maneira dramática, non porque non teñamos capacidades, senón por un deseño que está reflexado aí. E ao mesmo tempo, creo que tamén é importante que se coñeza que unha parte dos fondos que recibiu o Estado español, porque había rexións obxectivo número 1, como era Galiza, por ter uns nivel de renda moi baixos, non se utilizaron para que Galiza tivera un maior desenvolvemento, utilizáronse para que o AVE chegara a outras comunidades, utilizáronse para facer a T4 ou inversións que eu creo que son máis cuestionables como o Porto Exterior da Coruña. Por lo tanto, eu creo que o balance canto ao que supuxo entrar na Unión Europea por como se entrou e en que condicións. Nos sempre defendimos que Galiza tiña que estar presente nesas negociacións e creo que o momento político actual fai necesario que esa reforma que nós tamén defendemos de que Galiza teña non presenza porque o Estado español o decide nun determinado momento, sino como un dereito naqueles ámbitos que nos afectan directamente a nosa economía, pois sigue sendo unha reivindicación básica. Pero eu creo que en todo caso a crise, as receitas que están saindo frente á crise o que nos demostran é como esta non era unha Europa social, como esta é unha Europa dos mercados e como, por desgracia, neste contexto síguese apostando porque esta sexa unha Europa dos mercados e non das persoas nin dos povos. Bueno, un minuto nada máis, unha pequena, non vou entrar nesta reflexión porque sería moito, non teríamos tamén outro debate monográfico sobre a Unión Europea. Claro, nós tamén vamos ter que entrar nas túas preguntas, non nos enteramos, non sei que se podían facer comentarios. Sobre Galicia e a Unión Europea, en fin, sería un debate moi importante sobre a negociación da relación, non vou entrar nisto, pero sí quería salir al paso dunha afirmación que dixo Carmen Gallego sobre que o Partido Popular non apoiou a Zapatero nestas medidas que se toman recentemente. Isto sí que é un tema importante que se puso de lado. Quero decir que a Unión Europea tiroulle das orellas ao goberno español porque non estaba facendo os deberes, aínda non estamos recuperando a economía, pero dixeron como había que facer as cousas. E o señor Zapatero tirou dos máis débiles, que eran os funcionarios e os pensionistas, e o Partido Popular non apoiou que tiraran dai. A Unión Europea non lle dixo que tiraran dos pensionistas e dos funcionarios, dixo que había que reducir gastos. Non dixo de onde, e por lo tanto non podíamos apoiar aquelo. Ese é o matiz que quería facer. Eu creo que quedou bastante en evidencia que a atitude do Partido Popular en aquela votación no Congreso dos Deputados, no que tivemos o apoio dos grupos nacionalistas para sacar o país da situación complicada na que estaba, era unha votación feita co única afán de chegar canto antes á Moncloa. E eu creo que os ciudadanos de España o saben e, ademais, a fotografía de o que podía pasar a temos moi cerca en Portugal. A mí sí que me gustaría falar un pouco do tema da Unión Europea. Os nacionalistas que votaron a favor era por outras causas, non era por as causas da cuestión dos valores, da cuestión dos valores da Unión Europea. A mí me preocupa moitísimo todo isto que está pasando con Schengen e con o intento de botar abaixo ese acordo de libre circulación das persoas. Me parece que é un retroceso importante. E creo que ten bastante que ver ese retroceso e outras das cuestións que se están falando hoxe en día por parte do Goberno da Unión Europea, en que non temos que esquecer que quen goberna hoxe a Unión Europea é a dereita, son os grupos conservadores, e que esa dereita é a que está intentando impoñer eses criterios de volver a unha Europa onde só se fala dos mercados e a unha Europa onde cada vez se fale menos das persoas. Desde logo, os socialistas vamos a seguir traballando porque Europa non sexa só un mercado, senón que sexa un espazo común para todos, un espazo de convivencia en paz e un espazo onde por enriba de todo se poñan os valores sociales e as persoas en primeiro lugar. Eu tamén estou de acordo con eso, se vai por aí da dereita, eu estou de acordo con que a señora Gallego tamén, e o meu Grupo Parlamentario Popular no Parlamento Europeo ten votado a favor disto que se acaba de decir, precisamente no pleno que está teñido lugar estes días. Eu só unha cousa, resultame todo moi confuso, non? Rajoy vai asunto de Angela Merkel a decir que está de acordo coas reformas que se levan adiante no Estado español e aquí unha representante do PSOE di que a política que está aplicando Zapatero dictada pola Unión Europea é unha política de dereita. Eso de que dictada pola Unión Europea, o dice vostede e o dice o señor Varela. O que foi en algún momento a xustificación que lle deu o propio PSOE a adopción de determinadas medidas. Eu estou de acordo en que se están aplicando medidas de dereita e creo que é unha regresión as que se están aplicando a nivel, é a miña opinión, que se están aplicando políticas de dereita e que evidentemente a Unión Europea non é neutra e que certos requisitos que se están impoñendo e marcando desde as instancias europeas que lle afectan ao Estado español, que nos afectan como galegos, son políticas regresivas para os dereitos sociais. Bueno, queda abierto el debate para futuras ocasiones. Señores, nos queda muy poquito tiempo. Le damos paso a nuestra sección La Calle Opina. Estos son los testimonios que hemos recogido esta semana.
Con la campaña electoral en pleno apogeo, resulta fácil encontrar ciudadanos hablando de política. Salimos a preguntar quién debería gobernar, las coaliciones o la lista más votada. Y como casi siempre que hablamos de política, encontramos división de opiniones. Absolutamente debe gobernar la lista más votada. A mí los pactos me parecen una burla al ciudadano. Hay una mayoría que está totalmente de acuerdo con una persona y hay dos minorías que aunque se junten son opiniones diferentes. Os pactos de goberno, os pactos que haya, porque se a lista máis votada e non ten un consenso para votar, o sea, se non teño unha maioría, ten que haber un pacto. Pareceme que sempre que tes que pactar, pues tes que negociar e renunciar a algo para aceptar outras cousas. Pienso que es una injusticia que los pactos entre ellos lleguen a provocar los cambios de gobierno. La población debiese preguntar, pero al final yo te escojo a ti, ¿y por qué usted tiene que escoger a alguien? Pero hay algo en lo que coinciden todos los encuestados. Si dos partidos piensan pactar tras las elecciones, deberían avisar con antelación. Yo creo que se deberían de haber explicado antes. Sí. Esos programas de gobierno deberían llevar si van a coalicionar o no. Para que así que os votantes puedan decidir o que vayan a votar con máis exactitud. Si van a pactar, deberían decirlo. Entonces los ciudadanos saben qué es lo que van a hacer. También coinciden bastante los ciudadanos en el tema de la fusión de municipios. La mayoría observa el tema con interés, siempre que se mantengan los servicios básicos. Aforrarías en moitas cousas, sobre todo en funcionarios, y creo que viría ben para as comarcas. Para ahorrar dinero me parecería muy bien. Ahí un tipo no tiene razón de existir. Reducción de costes, más agilidad a la hora de presentar propuestas. Y non son moi partidaria de macro municipios, pero bueno, si eso sirve para que esos servizos cheguen a máis xente. Como vemos, en principio la fusión interesa, pero por supuesto habrá que esperar a conocer los detalles. Bueno, como pueden ver, los temas están muy cercanos, muy a pie de calle. Abrimos una primera ronda. Carmen. Sí, bueno, como podemos escoitar, cando se lles fala dos municipios, a xente tende a pensar en aforrar en materia económica e ofrecer o mesmo número de servicios, non? Entón, polo tanto, o que eu defendía de que temos que buscar antes que nada e agora que estamos nunha situación na que temos dificultades económicas, mancomunar servizos e, polo tanto, dar esos servizos, pero aforrando custos, vai nesa liña, porque, claro, se a un cidadán se lle fai a pregunta dicíndolle fusionar municipios quere decir que o teu concello desaparece, pasas a ter a unidade administrativa no que era o teu concello do lado, probablemente a pregunta, a resposta xa non sería a mesma, porque diría, agora teño que desplazarme máis kilómetros e máis tempo para facer as mesmas xestións que antes facía perto da miña casa. Por lo tanto, eu creo que as preguntas, evidentemente, se enfocan como se enfocan, pero me parece que a cuestión de mancomunar os servizos e facer un uso eficiente dos recursos públicos é a preocupación que máis latexa en todos, non? E que non tanto a fusión como fusión sin máis e sin explicala máis polo miúdo. Logo está, bueno, pois o que decían dos pactos, que efectivamente pois hai opinións para todos os gustos, e eu sigo mantendo que os partidos políticos, desde logo o Partido Socialista, se presenta ás eleccións co obxectivo, coa ambición, co programa e coa idea de gobernar. E hasta que os ciudadanos non falan, eu non podo decir se vou a pactar ou non vou a pactar, porque non o sei. De partida, eu non sei o que vai pasar o día 22 de maio. Por lo tanto, pois non podo facer futurible sobre algo que non coñezo. Moi ben, señor Varela. Bueno, eu creo que a opinión pública sempre é que ten razón, e, por lo tanto, vimos un elenco importante. Como que acaba de decir agora a Carmen Gallego, non sei o que vai pasar. Eso é o que lle preocupa precisamente aos cidadáns, que non saiban que é o que vai pasar. Por iso, eu me collería a unha das persoas que ten dito aquí que hai unha maioría, un voto maioritario, aínda que os demais poden conformar outras maiorías, pero que non lle parece oportuno se son antagónicos os programas. É unha cousa que chama a atención. En relación cos concellos e coas fusións, creo que queda claro que o que a xente o que quere é que se resolvan os problemas, que haxe eficacia, e que, por lo tanto, que se mancomunen os servizos e que se aforren cartos, non? É dicir, que eso creo que é unha cosa fundamental que debe ser a esencia do noso debate, e precisamente facer iso para unha economía de medios, nunha situación crítica económicamente, con menos persoal, con menos fondos, facer, como se ten dito, máis con menos.
Bueno, eu diría que creo que estes vídeos o que reproducen é que a sociedade galega é plural, no que pensa, non hai unha única visión, penso que o vemos aí, tanto no tema de pactos como no tema de como se deben de organizar os concellos e cal debe de ser a función que cumpran. Eu, en todo caso, quédome con que creo que calquera alcalde, calquera alcaldesa que pretenda ser un bo alcalde ou alcaldesa ten que ter capacidade para chegar a acordos, para saber escoitar, para tamén, digamos, ter esa habilidade. Penso que os pactos só se poden dar cando non hai maiorías absolutas e, por lo tanto, o momento de falar de pactos é unha vez que os cidadáns decidan se hai maiorías absolutas ou non, e en todo caso eu tamén me quedo con que hai xente que cree que porque os concellos sexan máis grandes non van a funcionar mellor e que o que nos debemos de preocupar é porque existan vos servizos, e eu insisto na idea do principio. Creo que o problema do noso país non é un problema de tamaño nin de número de concellos, o problema é dun financiamento insuficiente e duns concellos que en moitas ocasións están suplindo e están dando servizos que non son as competencias que deberían de ter os concellos. Bien, pues veremos qué pasa con esos pactos a partir del 23 de mayo. Nos hemos centrado esta noche en 3 temas que afectan directamente a la comunidad autónoma, a Galicia, pero fuera de Galicia suceden, lógicamente, muchas otras noticias de interés. A partir de hoy, uno de nuestros redactores nos hará un breve enunciado de estas informaciones para que ustedes puedan dar su valoración. Marcos, buenas noches, bienvenido y adelante con el primer titular. Bueno, pues esta noche el primer tema nacional que tratamos nos lo deja la actualidad más estricta. Se trata del terremoto que sacudió ayer la ciudad murciana de Lorca, dejando por lo menos, con los datos que tenemos hasta ahora, 9 muertos, casi 300 heridos y unos 10.000 desalojados de sus casas. Desde un primer momento se movilizaron los servicios de emergencias de la zona, los locales, que fueron poco a poco reforzándose por la unidad de emergencias del ejército que se ha volcado con esta zona. Pero aún así, teniendo en cuenta esto, desde un primer momento también aparecieron las primeras críticas a la gestión que se hizo de la catástrofe. Se cuestionó, por ejemplo, la rapidez en la prestación de servicios como mantas, recursos alimenticios o la preparación de los edificios de la zona para un seísmo de estas características. En todo caso, un día ya después del terremoto es el momento oportuno para empezar a hacer balance. ¿Creen que, en su opinión, ha sido correcta la gestión del desastre? Bueno, eu non teño máis información que acaba de dar, non teño información tal, efectivamente, o que eu teño, o que eu percibo dende o que eu vin, eu creo que sí, que isto é unha desgracia que pode pasar, efectivamente, como pasou, estamos nun país europeo, por lo tanto, os sistemas de protección civil, sanitarios, etc., teñen que funcionar perfectamente. Penso, dame a sensación de que funcionaron, non teño máis que decir porque non teño máis datos. Non estou ali, non coñezo a situación, máis que polo que me transmiten, por lo tanto, non podo opinar máis, non? Bueno, eu quixera aproveitar esta oportunidade que nos brindan para enviarlles a todos os veciños e veciñas de Lorca pois o noso sentimento de estar con eles e de acompañalos e o noso cariño como Partido Socialista de Galicia e toda a nosa solidariedade por esta situación tan complexa que están a vivir e tan terrible. Dende logo non teño a capacidade para xulgar, decir si os servizos de emerxencia e se todo está funcionando correctamente ou non, porque non teño información e sería pola miña parte temerario expresar unha opinión nun ou noutro senso. Espero que sí, espero que os servicios que teñen que atender aos ciudadanos funcionen axeitadamente, porque estamos nun país onde hai medios para prestar estes servicios de maneira axeitada, non? E a min me pasan algunhas preguntas pola cabeza, como ciudadana, como espectadora, sin máis, que efectivamente en Galicia, entre a Castela, temos tido algún temblor desa dimensión, desa magnitude, de 5,1 na escala Richter, e que non chegou a ter esta dimensión de catástrofe e de víctimas mortais. E tamén se temos capacidade ou non para facer previsión de que isto poida pasar. Son as dúas preguntas que eu teño na cabeza e que me gustaría que alguén respostara. Evidentemente tampouco teño a resposta. Bueno, o primeiro que quería era transmitir tamén esa solidaridade en nome do Bloque Nacionalista Galego, transmitirlle o pésame a todas as familias daquelas persoas que desgraciadamente faleceron, que, bueno, creo que as catástrofes deixan tamén ese lado humano.
doloroso e eu creo que é difícil de encaixar para quen lle pasa, para quen coñece esas persoas. Eu, en todo caso, tampouco, non coñezo o detalle como foi a atención, creo que non sería ilóxico pensar que ante unha catástrofe como é natural esta, pois poidera haber desaxustes, persoas que necesitan unha atención, que a requiren con unha rapidez que os servizos, tal e como están planificados, non sirven ou non están preparados para atender todo iso. Creo que forma parte do razonable, aínda que a quen lle este acontecendo non o viva como razonable. Creo que até aí todos o podemos entender. Eu o que agardo é que a solución é que a situación, que non haxa réplicas dos terremotos, que non haxa novos falecementos e que en todo caso calquera complicación se poda solucionar o máis rápido posible e que a xente poda volver, se non ás súas casas nun primeiro momento, pois sí que teñan un aloxamento e que a situación se normalice, que creo que é o que se pode desexar en un momento como este. Marcos, segundo titular. Pues seguimos, volvemos a hablar de elecciones, pues aunque el terremoto de Lorca ha conseguido hacernos olvidar por un día la campaña, aún nos queda una semana bastante intensa y mañana continuaremos con esta campaña marcada este año por la presencia de Bildu, que sigue acaparando la atención en el ámbito nacional. La foto de un etarra ahora pidiendo el voto para la coalición Abertzale ha vuelto a reavivar la polémica. El gobierno pide respeto a la decisión del Constitucional, pero otros recuerdan la sentencia del Supremo y consideran un error la presencia de Bildu en estas elecciones. Una vez más, le pido su opinión. ¿Aciertan los jueces dejando presentarse a la coalición Abertzale? Ana. Bueno, creo que hai unha decisión do Tribunal Constitucional que é unha decisión lexítima. A min me chamado moito a atención que neste caso se faga tanto fincapé nos votos, digamos, discrepantes e non tanto na propia sentencia, non? O mismo que se queira validar a sentencia do Supremo, que, bueno, se o vamos a analizar, tamén tiña moitos votos particulares en contra. Eu creo que hai unha decisión que é xudicial e que no momento en que se nos pide unha valoración política, eu o único que podo facer é respetar esa decisión e alegrarme neste caso de que ao Tribunal Constitucional recoñecera que hai unha vía democrática que se abre en Euskadi. Creo que un conxunto moi importante de persoas que rexeitan a violencia, que queren estar nas institucións e que se iso sirve para camiñar cara a pacificación e eliminación de ETA, desde logo que non entendo que ningún demócrata poida estar alentando que esas persoas non teñan participación nas eleccións. Señor Varela. Bueno, pois teño que incidir varias cuestións que se ten dito, é dicir, aquí temos un sistema xurídico constitucional, que é o que temos, por lo tanto, se fixo, hai unha sentencia do Supremo, hai unha sentencia do Tribunal Constitucional, ambas as dúas por unha xustísima maioría nun lado e no outro, con lo cual quere decir que é unha decisión moi difícil, do punto de vista xurídico, do punto de vista xurídico constitucional tamén, pero hai que acatalas. É dicir, que isto é o que os tribunais acaban de decir, e o gallá, efectivamente, sexa para ben, é dicir, que non sexa un paso atrás de todo o que tiñamos avanzado, non? Quero decir tamén que hai na lei, porque foi reformada, outras posibilidades agora, é dicir, de que si efectivamente os que se presentan son demócratas e non fan uso da violencia e das armas e xogan democráticamente, benvido sexa. E se non, evidentemente, se van contra as urnas e contra a democracia por vías violentas, evidentemente, pois habrá que empregar todos os mecanismos legais que ten o Estado de Dereito. Bueno, eu creo que máis alá de fotos que poidamos rexeitar os demócratas, o certo é que hai unha sentenza do Tribunal Constitucional que non sei por que se monta tanto revuelo, francamente, porque non é nin a primeira nin a segunda vez, creo que hai xa 4 antecedentes nos que o Tribunal Supremo di unha cousa e o Tribunal Constitucional di a contraria, no que ten que ver con esta cuestión. Eu creo que as sentencias temos que acatalas, os ciudadanos temos que entender a separación de poderes, os xuíces dictaminaron e, polo tanto, acatar e respetar a sentencia. Bien, Marcos, la última. Pues para el último tema de la noche vamos a salir de nuestras fronteras, donde una noticia ha destacado estas semanas por encima de las demás. Estados Unidos ha matado a Bin Laden, finalmente, tras 10 años de persecución, han conseguido acabar con el responsable intelectual de los atentados del 11S. Para los estadounidenses esto ha sido una gran victoria, de hecho el presidente Obama ha conseguido subir nada menos que 11 puntos en las encuestas de popularidad, pero en Europa la muerte del terrorismo no ha tenido tan buena acogida. Desde luego hay gente que la justifica como un acto legítimo de guerra y otros lo llaman asesinato y cuestionan la necesidad de matar al terrorista. ¿Ustedes qué opinan? ¿Estados Unidos ha obrado bien o se debería haber enfocado el asunto de otra forma? Señor Varela. Bueno, eu como europeo,
somos, como demócrata, que son, e como xurista, por tanto, me de leis, a concepción que temos é completamente distinta. Isto sería absolutamente inconcebible, este comportamento que se ten feito nos Estados Unidos sería absolutamente inconcebible desde o punto de vista xurídico europeo. Nos temos unha longa historia de defensa dos delitos humanos e nos non concebimos que se poda matar a alguén sin xuicio, non? Por tanto, é unha cuestión que nos chama a nosa atención, non? Para nós. Desde o punto de vista norteamericano e do punto de vista da lei norteamericana e do ordenamento xurídico americano, entenden eles que foi legal porque había unha declaración de guerra e que, por lo tanto, actuaron de acordo cos poderes que tiña atribuído o presidente dos Estados Unidos e de acordo coa autoridade e coa autorización parlamentaria que tiña ao respecto, non? Ese é o plantexamento que eles fan. Eu faría unha reflexión final, tamén como xurista, porque é un tema como xurista e de dereito internacional. Creo que estamos nun momento na historia en que estas cuestións o que temos nos sobrepasa. É dicir, aquí estamos ante un acontecemento, loitamos, regulamos as guerras, regulamos tamén o terrorismo, pero non o terrorismo internacional e, ademais, masivo e, ademais, kamikaze, que é o que está ocurrindo agora. Creo que a nivel internacional hai que debatir, reflexionar e regulamentar estas cuestións. Creo que con isto a miña opinión queda suficientemente aclarada. Señora Gallego. Bueno, pois eu vou a compartir, ainda que parezca increíble o que acaba de decir o señor Varela acerca da mentalidade que hai en Estados Unidos, que efectivamente é esa, non? E que só desde ese punto de vista do que eles teñen, e por iso probablemente ali tamén hai moitos estados onde aínda hai a pena de morte, pois se poida entender e legitimar esa actuación. Dende logo, eu creo que desde o punto de vista europeo o máis razonable houbera sido unha detención e un enxuizamento pois desta persona que era pois evidentemente moi perseguida por todos porque se considera que era o autor intelectual do 11 de setembro e do 11M no noso caso, non? Bueno, eu non podo justificar desde logo ningún asasinato, creo que habría que lembrar que até os nazis non se tiveron xuizos e foron xulgados. A min pareceme que ademais esa imaxe que se vendía non de que iso era traer un mundo máis seguro, eles mesmos se encargan de desmentila porque teñen que levar o nivel de alerta porque parece que hai máis perigos de que poda haber atentados non como reacción ao que eu considero que é un asasinato e en todo caso o que creo é que Obama debería de devolver o Premio Nobel da Paz. Bueno, es una propuesta interesante, ¿no? Bueno, muy bien, pues no tenemos ya más tiempo. Yo creo que ha sido un debate muy completo de toda la actualidad de esta semana, de estos últimos días. Muchísimas gracias por acompañarnos. Señora Gallego, le agradezco su participación, sus aportaciones y sus reflexiones. Lo mismo a usted, señor Varela. Muchas gracias. Espero contar con ustedes en otra ocasión. Señora Pontón, muchas gracias por sus apreciaciones y reflexiones. Un placer. Marcos, gracias, te espero la próxima semana. Y a todos ustedes, pues muchísimas gracias por estar con nosotros un jueves más. Les invito a que estén con nosotros la próxima semana, como siempre a las 10. Hasta entonces, muy buenas noches.